A Xunta teimen deixar no paro un colectivo de case 500 docentes de galego que impartían aulas preparatorias para os certificados CELGA. Despois de traballaren desde a máis absoluta precariedade, Inspección de Traballo exhortou a Consellería de Educación a recoñecer unha relación contractual en base ás denuncias da CIGA Ensino. Porén, no lugar de cumprir o ditame, Política Lingüística ofertou este traballo ao profesorado de secundaria, que de forma solidaria se ten negado a cumprir as vacantes asumindo a campaña da Federación de Ensino da CIGA. A campaña de protesta, que chegou este martes 25 ás portas da Secretaría Xeral de Política Lingüística, continuará con novas movilizacións e denuncias por despedimento no caso da Xunta non rectificar a súa actitude.